La Xunta dio a conocer este jueves la propuesta arquitectónica ganadora del concurso de ideas convocado por la Consellería de Política Social sobre el futuro centro residencial y de atención a personas con discapacidad de Ourense. Un centro que se levantará en una parcela cedida por el Concello, en el barrio de Barrocas, de aproximadamente 4.500 metros cuadrados y que contará con una inversión de 5,5 millones de euros. Desde que se iniciaron os pasos para a construción deste centro, todos os axentes implicados, tanto a administración como os familiares, vimos traballando intensamente. Tivemos moitas reunións para que este proxecto chegue a ser unha realidade. Creo que o día de hoxe é ese paso donde xa materializamos, donde visualizamos ese centro e como vai a ser. De este modo, la idea ganadora por unanimidad del jurado es la denominada Asiste.00. A idea gañadora é a realizada por Iglesias Veiga Arquitectos, no que se atopa por un edificio que se asenta sobre un terreo en forma de peite, creando patios abertos e espacios ao redor deles cunha asentada ventilación e cunha axeitada iluminación. Estes espacios sitúanse en distintos niveis, de tal xeito que se adaptan perfectamente á parcela, á pendiente que ten a parcela en a que se emplazará este novo centro, este novo CAP de Ourense. En concreto, la propuesta establece tres niveles de usos diferenciados: los inferiores, destinados a las zonas de instalaciones y de trabajo para el personal del centro; el intermedio, donde se situará la mayor parte de la actividad que tendrá el centro, y los niveles superiores, que contienen la zona de dormitorios. La última planta también tiene reservada una zona cubierta para actividades al aire libre.